Preocupación tamén en Boiro pola evolución do incendio que dende onte á tarde ameaza a parroquia de Cures. Ao parecer o lume iniciouse na zona de Cubelo. As fortes rachas de vento provocaron a súa rápida propagación. Estamos preocupados polo incendio que estamos tendo dende o día de onte. O inicio foi na parroquia de Cures, concretamente no núcleo de poboación de Cubelo, e a verdade é que a voracidade do incendio foi moi grande, alimentado polo nordeste que soplaba nese momento. Neste momento aínda temos moito vento, pero a verdade é que onte o vento era moi grande e o incendio se propagaba moi rápido. Foi unha xornada intensa de traballo para os numerosos medios que traballan na extinción do lume, especialmente de noite, despois da marcha dos equipos aéreos. Unha longa e mesta boca de lume ameazou a varios núcleos de poboación, como é o caso de Cubelo, Mosquete ou Piñeiro, aínda que por fortuna non foi necesario desaloxar a ningunha vivenda. A verdade que estivemos preocupados durante toda a noite. Eu estuve desde as 5 da tarde hasta as 3 da mañán na zona porque tiñamos preocupación polos núcleos de población dentro da área afectada. Non? As 5 da mañán, pois, bueno, xa se reconduceu o tema e, bueno, e ahora mañá xa se está mellorando, pero, bueno, si é verdade que hai preocupación porque bueno, cas altas temperaturas que estamos sufrindo e estes focos pode reanudarse outra vez, pero o que máis nos preocupa é este novo foco que apareceu agora fai apenas unha hora en Piñeiro. Non? A espera da evolución do lume e unha vez controladas as lapas para que non afecten a ningunha aldea, a seguinte preocupación do Concello está no que vai acontecer unha vez extinguido o incendio. Xa estamos preocupados despois que vai ocurrir despois dos incendios, non? Donde está afectando o incendio unha zona moi rocosa, con moitas grandes pendientes e pendientes pronunciadas, e o que temos medo a erosión, non? E máximo cando temos captación de agua ao propio Concello nesa zona, tanto de Covelo como no río Coroño. E estamos preocupados porque cando veñan as chuvias, toda a erosión, todo vai acabar aos nosos ríos e, bueno, e aí temos a captación principal da agua do noso Concello. E non só iso, tamén preocupados polos cauces dos ríos, pero tamén preocupados pola nosa ría, non? O último parte da Consellería de Medio Rural recolle que a superficie queimada supera xa as 250 hectáreas, na súa maioría de monte baixo e arborado. Na zona seguían traballando 2 técnicos, 16 axentes, 30 brigadas, 19 motobombas, 4 PAS, 7 hidroavións e 6 helicópteros, ademais dos equipos de bombeiros e protección civil.